Bueno, en primer lugar decir que estamos contentos por haber, ¿sabes?, superado o ter pasado xa esa situación de un pouco así de incógnita que había, de incógnito que había. Bueno, entón, as cosas están xa sabemos quen é o noso presidente. E bueno, o presidente transmite unos tranquilidade e seguridade, ¿sabes?, en todos os aspectos. Que nos dedicáramos, evidentemente, nos cargou cunha gran responsabilidade, porque o que nos dixo foi que o aspecto deportivo é voso, e a asistencia e a primeira división, do resto, tranquilos, que xa me preocupo eu. Polo tanto, zapateiro os teus zapatos, cada un o seu. En este sentido, pois, bueno, definiu claramente as dúas parcelas do clube, que é o que lle toca ao Consello de Administración, nos garantizou, nos dou moitísima tranquilidade en todos os aspectos, e nos que xogáramos o fútbol e que, por favor, ascendamos a primeira división. Estamos, non sei, o equipo quedou tranquilo, bueno, é seguro, non? Boa impresión, moi boas sensacións. Hacía falta. Sí. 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 Sí, seguro, claro. No, claro, quedamos, es decir, era un pouco unha sensación un pouco de, non, era un digo de inestabilidade, pero de a ver que pasa, a ver que non sei que, estamos moi contentos. Además, eu personalmente estou moi contento porque onte a asamblea foi extraordinaria. Eu creo que foi unha gran noticia para o deportivismo. Saímos deste proceso, eu creo que unidos, e con pocas feridas. En este sentido, pues me encántame porque, claro, desde a unidade, desde a nosa afición, que non se divida a afición e o equipo, pues poderemos conseguir o objetivo. Ok. Vale. Venga, chao.